Lugo acolle por segundo ano consecutivo as exposicións canina nacional e internacional e probas de agility cun amplo programa de actividades a par que dá comezo este sábado día 25 no Pazo de Feiras. Temos unha exposición nacional, denomínase nacional, porque se pon en xogo un punto para ser campeón de España. Á vez empeza as probas de agility na outro lado do pabellón. As probas de agility son selectivas para ir ao Campeonato de Europa. Por eso ven tanta xente o de agility, porque aquí pódense clasificar para ir a Europa. O domingo, A exposición de belleza pasa a ser unha exposición internacional, co cual se pon en xogo o punto para ser campeón nacional outra vez, pero tamén para ser campeón internacional. O sea que unha persona pode viaxar a Lugo un fin de semana e conseguir 2 puntos para o Campeonato de España do seu can e un para o Campeonato Internacional. a Sociedade Canina Galega conta coa chega da Deputación e o Concello de Lugo. Ambas institucións valoran a promoción turística e económica que supón a actividade. Convidar a todos os lucenses e xente de fora que quera vir, porque aparte das maravillas que ten esta cidade, gastronómicas, turísticas, monumentais, artísticas, pois desde logo ter unha exposición como esta e unha proba de agility é un auténtico privilexio. Dar a conocer o noso patrimonio a moitos visitantes e tamén, como non, pois un retorno económico e unha inyección económica por un sector pois tan fundamental na nosa economía como é pois o turismo e o comercio. A Lugo achegaranse propietarios de cans de máis de 100 razas distintas procedentes de toda España, Portugal e Francia. Estamos falando dun evento de xa vital importancia dentro do noso calendario. Quixemos darlle esa importancia, apostamos por el do ano pasado e despois da experiencia do ano pasado estamos completamente seguros que a aposta foi acertada. Exemplares como este sabuxo eslovaco que nos acompañou na presentación poderán verse esta fin de semana no Pazo de Feiras de Lugo. A entrada é de balde para os cativos e de 3 euros para os adultos.